Como resolver dúbidas de bibliografía e de estilo APA. Nos vos recomendamos que acudades á páxina web da Biblioteca de Economía e Empresa. Aquí tedes en bibliografía e APA dous apartados. Un de facer a bibliografía, onde vos falamos dos distintos xestores que hai para facer bibliografía. E no apartado estilo APA fixemos unha selección de exemplos de cada un dos tipos de documentos que podedes empregar á hora de elaborar unha tesi, un traballo fin de grau, un traballo fin de máster ou mesmo un traballo de clase. Aquí tedes libros e revistas, poñemos os elementos que debe de levar, un exemplo de cita no texto e despois facemos así con cada un dos tipos de documento. Temos para congresos, informes, documentos de traballo, tesis, leis e xurisprudencia. Lembrade que o estilo APA foi creado en Estados Unidos e temos de adaptar a legislación á legislación española coas nosas particularidades. Ao mesmo tempo tamén temos aquí para exemplos de entrevistas e discursos, estatistas e dataset, prensa e web. Se a pesar disto seguides tendo dúbidas sobre a bibliografía ou estilo APA, podedes enviar un correo á biblioteca para que resolvamos as vosas dúbidas.